A importancia pesqueira de Galicia e a Bretaña francesa fai que as súas rexións traballen na busca de estratexias comúns para a posta en valor do sector. Así o acordaron esta mañá o conselleiro do mar Alfonso Villares e o seu homólogo Daniel Cuef nunha xuntanza mantida en Bruxelas. Esta mañá mantivemos unha reunión con Daniel Cuef, un representante da pesca da Bretaña francesa. Galicia e Bretaña, que son das rexións de Europa máis importantes no sector da pesca. E, polo tanto, son moitos os aspectos comunes que nos unen a uns e a outros. A destacar, como non, sobre todo o interés que teñen por acercarse a Galicia, e así acordamos unha visita a principios do mes de marzo, unha visita na que, ademais, eles o que queren é ver cales son os traballos que estamos a facer en formación, tamén en investigación, tamén traballos que estamos tamén a abordar a hora de ir descarbonizando a nosa flota, e, como non, sobre todo, establecer unha estrategia entre as dúas rexións para poñer en valor a pesca. Esta reunión enmárcase nos encontros informais que se están a desenvolver no Consello Europeo de Ministros de Pesca, que negocian en Bruxelas os totais admisibles de capturas para o próximo ano. Galicia seguirá a reclamar a necesidade de atender dun xeito equilibrado os factores medioambientais, sociais e económicos á hora de establecer as cotas. Neste sentido, o conselleiro do Mar referiuse o informe elaborado pola Xunta en relación ao recorte nas capturas de pescada no Gran Sol nun 28%, que tería un impacto económico de preto de 74 millóns de euros na economía galega.